no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. O luns comezou de maneira accidentada en Osalnés. Un coñecido veciño do municipio de Catoira perdía a vida na praia da Canteira, na Illa da Arousa. O varón duns 40 anos achegouse ata esta localización para realizar kitesurf con un grupo de compañeiros. Segundo afirman fontes consultadas, unha mala caída foi o motivo de tan tráxico desenlace. Pois sufreu un accidente e faleceu desgraciadísimamente. Foi nunha destas elevacións que teñen co vento, que fan as súas piruetas cando caeu de mala maneira na auga. Parece ser, en principio, a falta do informe forense que se golpeou fortemente, que lle causou un desvanecemento posterior. Creemos que foi afogamento, a salvo do que diga o criterio do forense, que está procedente agora mesmo ao levantamento do cadáver, non? Carlos Castaño era concelleiro de Sanidade en Catoira. Os compañeiros que o acompañaban foron os primeiros en dar a voz de alarma ao darse conta de que algo non ía ben, conseguindo sacalo da auga e chamando ao 112. Nunca se fai deporte de xeito individual, para mellorar a seguridade deste evento. É un deporte que conleva os seus riesgos, porque necesitan vento para a súa práctica e xa os seus compañeiros non puderon facer nada, nin tampouco as autoridades sanitarias para reanimalo. Entonces, lamentabilísimamente se produceu o falecemento de un varón de 40 anos trasladarlle o noso máis sentido pesar á familia e aos seus amigos e achegados e aos seus compañeiros de deporte. Estamos, como non pode ser de outra forma, pois moi apesadumbrados polo feito. O Servizo de Emerxenzas mobilizou a unha ambulancia medicalizada aos bombeiros e a Policía Local da illa. Durante 40 minutos, os médicos trasladados ao lugar trataron de reanimalos en éxito, mentres un helicóptero do 061 agardaba a escasos metros para dar un urxente traslado. Finalmente, acabaron certificando o falecemento do home. Carlos Castaño levaba uns 8 anos practicando esta modalidade deportiva, o kitesurf, un tempo suficiente como para coñecer todas as técnicas necesarias para dominar a súa cometa de xeito experimentado. Onte todo se torceu cando despois de realizar un salto chocaba contra o mar, producíndose o fatal desenlace. Dende o Club Kiteboarding Galicia, o que estaba vinculado, aseguraron aos medios locais que se precipitou con gran violencia sobre o mar despois de realizar un salto dende uns 8 metros de altura. Profesionais deste deporte sinalan que unha caída dende esa altura sen ter o control pode resultar fatal, xa que o impacto do corpo sobre a lámina de auga pode equivaler a unha caída sobre o asfalto. En canto se produciron os feitos, outros kitesurfistas atoparon o inconsciente e boca abaixo. Unha vez na beira, atendérono practicándolle manobras de reanimación cardiopulmonar á espera de que chegasen os servizos de emerxencias. Tras varios minutos de angustia, os médicos asumiron as maniobras durante case unha hora, tratando de reanimalo, pero os esforzos foron en balde. Pasado mediodía, certificaron a súa morte no propio areal. Este triste suceso causou un fondo pesar tanto no seu club como na Illa da Arousa ou en Catoira, de onde era natural este deportista. Concello este último onde se decretaron 3 días de loito oficial coas bandeiras a media asta e crespón negro pola morte deste mozo, quen ademais era concelleiro no consistorio catoirense. A Garda Civil iniciou esta semana a investigación contra o patrón dun pesqueiro con base en Portosín, o que se lle acusa dun presunto delito de pesca ilegal de sardiña, unha especie cuxa pescaría permanece na actualidade vedada. Ao parecer, os axentes do Instituto Armado sorprenderon o agora investigado descargando este peixe no peirao.
O ser requirido polos axentes e unha vez identificado, soltou amarras, deixando parte da mercadoría no porto e facendo caso omiso ás reiteradas chamadas das forzas da orde, polo que será tamén investigado por un delito de desobediencia. A Garda Civil procedeu á incautación dos 375 kilos de sardiña descargados polo pesqueiro antes de volver ao mar. Unhas capturas que xa lle foron entregadas ao Banco de Alimentos de Santiago a través do Servizo de Gardacostas. Os resultados das mostraxes realizadas nas últimas horas, tanto no laboratorio privado, co que traballa a Confraría Noiesa, como tamén as remitidas ao Intecmar, indican que a toxina continúa na ría. E, máis, en niveis elevados, polo que a actividade extractiva nos bancos marisqueiros do Pósito continuará paralizada. Antes de coñecer o resultado das análises, o patrón maior en función, Santiago Cruz, mostrábase confiado nunha evolución positiva que permitise a volta aos areais, aínda que finalmente esta posibilidade non se deu. Santiago Cruz aludía a este novo revés para os mariscadores, pasadas escasas semanas do inicio da actividade extractiva, de cuxo balance non estaba a resultar tan mal do agardado. Os precios moi ben, as capturas moi ben, mellor do que esperábamos. Hai máis brevecho de segunda, de primeira, japónica hai bastante, babosa tamén hai máis que a campaña anterior, e bueno, estamos contentos. A ver, agora o que falamos con estes nortes e marcha a toxina, pois estaremos moito máis contentos, ojalá que sexa así. Durante as próximas horas seguiránse a tomar novas mostras para seren analizadas, á espera dun cambio que posibilite que os produtores poidan volver de novo ao seu traballo. A Consellería do Mar xa publicou a resolución definitiva co nome dos 52 novos titulares dos permisos de explotación marisqueira a pé concedidos á Confraría Noiesa. As persoas admitidas dispoñen agora dun prazo de 15 días para presentar a documentación correspondente que lles solicita a Xunta para así poder comezar a traballar nas praias. O retraso na publicación das listaxes definitivas provocou un certo malestar nos aspirantes a estes postos, ao entender que o procedemento xa debería estar resolto con anterioridade á apertura da campaña. Ademais de demandar maior axilidade á administración para evitar que se repetisen estas demoras, que xa aconteceron tamén no ano 2015, solicitaban que se concederan autorizacións provisionais para poder iniciar o traballo nas mesmas condicións ca o resto de mariscadores, e non con varias semanas de retraso. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, contestou esta semana en sede parlamentaria a unha pregunta do deputado socialista Julio Torrado sobre a candidatura galega para acoller o Laboratorio de Control Bacteriolóxico de Bivalvos. Segundo ela, sempre existiu interese por parte da Xunta en asumir este laboratorio de referencia, iniciando xa os trámites co Ministerio de Sanidade anterior para poder facelo. Un proceso que agarda non se vexa agora paralizado cos cambios que se deron no Goberno central en Madrid. Fomos para amosar directamente o interese de Galicia por seguir sendo o centro de referencia para o control da clasificación das zonas de produción. Naquela xuntanza que parece que para algúns non existiu, foi o propio director da DG Sante quen sinalou a posibilidade de que o Laboratorio de Referencia de Vigo sente as bases para establecer un protocolo de traballo conxunto co Intecmar. Iso foi o que lle plantexamos ao Ministerio de Sanidade do Goberno anterior e no que estábamos a traballar. Era unha posibilidade para que Galicia aumente as competencias de forma directa e agardamos e confiamos de que se poida seguir producindo. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. Este próximo sábado, 29 de setembro, celebraránse eleccións para a renovación dos órganos rectores nas 63 confrarías de pescadores existentes en Galicia. Nos comicios votarán máis de 8.000 traballadores, entre mariñeiros e mariscadores, e preto dos 4.000 armadores.
Unha parte importante dese censo votará nas rías de Arousa e Muros Noia, onde xa hai máis dunha dúcia de confrarías. Os Pósitos de Noia e a Illa de Arousa serán, por esta orde, as confrarías con maior participación neste proceso electoral. Na vila noiesa farano máis de 1.500 persoas, e na illa preto das 900, sumando nos dous casos produtores e empresarios. Será unha xornada importante que dende a Consellería do Mar agardan que transcorra con normalidade e sen que se rexistre ningún incidente. Pois eu espero que sexa unha xornada de tranquilidade. O reto superamos, eu creo que fai 4 anos, cando tomamos a decisión de que se celebraran as eleccións ás cofradías no mesmo momento para todas xuntas. Xa aprendemos daquela experiencia, unha experiencia que resultou, eu creo que altamente positiva, que o sector acreditou unha vez máis o seu alto grao de madurez cunha participación moi alta e sin ningún tipo de incidencias, e eu o que agardo é que tamén nesta volta pois sexa un día de tranquilidade, un día de festa para a democracia do propio sector. É o momento no que o sector é quen de decidir os órganos de goberno para os seguintes 4 anos, e eu espero a máxima participación e que todo se desenvolva con absoluta normalidade. Do resultado destes comicios dependerá en boa medida que haxa tamén cambios nos órganos de dirección das propias confrarías, como é o caso das federacións provinciais ou a Federación Galega, onde realmente se toman as decisións máis importantes para o futuro do sector. Varias son as razóns que levaron a Jorge Ordóñez a presentar a súa candidatura a patrón maior de Rianxo. Segundo el, nestes 4 anos non se veu avance algún. Pon o acento na pouca atención que dende o Pósito se fixo das zonas productivas, así como tamén o desinterese mostrado cara ao xeito ou o de vara. Solo vemos unha pequena melloría no marisqueo a pé, marisqueo a flote en momentos puntuais, pero vemos unha falta de atención ás zonas productivas, non se regeneran nin se coidan como son debidos, baixo o noso punto de vista. Depois levamos o tema do xeito os peores 4 anos da nosa historia, vemos que van ir a peor, nós non sabemos se é culpa dos patróns maiores ou non, pero nós pensamos que temos outras ideas que aportar para intentar mellorar a situación. O voo de vara tampouco non vemos ningunha melloría significante. Entonces eu falo destas 4 artes porque a cofradía de Rianxo é unha cofradía peculiar. Depende destas 4 artes para que funcione como é debido para que os socios poidan estar contentes. O aspirante á dirección da confraría rianxeira alude tamén á merma no número de socios vivida durante estes últimos 4 anos. Se sae elixido, promete diálogo, xestión e transparencia, algo do que bota en falla actualmente. Nós sabemos que as administracións as cousas están difíciles, nós non vamos a engañar a ninguén, non vamos a ser realistas, pero pensamos que temos que empezar primeiro por darlle un bo trato aos socios, porque os socios marchan, moitos porque teñen que buscarse a vida, outros porque non levan bo trato. Entonces, a partir de aí, ser coherente, non decirlle a realidade aos socios, non intentar engañar a ninguén. Varios son os proxectos que ten en mente se chega á dirección do Pósito. Un dos máis ambiciosos pasa por levar a cabo a rexeneración da zona do Cuncheiro. Temos aí dunha zona que sempre se dixo que non se pode regenerar, unha zona aí que chama o Cuncheiro. A nós dixéronos que non nos dixeron directamente que non, nos dixeron que sí tampouco, pero dixéronos que depende de que materiales e depende en que condicións. Supoño que terán que vir os biólogos a estudiar a historia e como se pode facer. A decisión está agora nas mans dos socios. Como no resto de confrarías galegas este próximo sábado, Rianxo votará tamén a renovación dos órganos rectores, coa elección do patrón maior e os membros do Cabildo. Dúas serán as candidaturas presentadas, a de Jorge Ordóñez e a de Miguel Ángel Iglesias, o actual patrón maior, que aspira á reelección. Precisamente Miguel Ángel Iglesias, o actual patrón maior de Rianxa, aspirante á reelección, quixo saír ao paso das declaracións realizadas por Jorge Ordóñez, o outro dos candidatos que opta a dirixir o Pósito rianxeiro. Iglesias nega a falla de diálogo e a falla de transparencia na xestión, tal e como afirmaba o outro candidato. Dous aspectos que, segundo Ordóñez, levaron á confraría unha merma importante no número de asociados. Con respecto ao tema de cuentas, decir que, se non sabe, que o tema das cuentas é obligatorio presentala todos os anos, incluso eu a secretaria temos votado toda a tarde esperando a que veñan socios a pedir o número de as cuentas, a explicarlle os gastos, quer decir, todas as incertidumbres que teña calquer socio, pode ir a xuntar a secretaria e pode pedir as cuentas calquera día, iso está aberto, desde un principio xa o dixemos nós, incluso, que en calquer momento se podría ir mirar o tema de cuentas.
Con respecto ao tema de socios, os socios sí marcharon unha cantidad grande, 150 máis ou menos foron, pero que 110 foron porque debían máis de 4 anos, incluso chegaron algúns a 13 anos sin pagar as cuotas. Nós o que fixemos foi mandar un escrito a todos estes socios a que se puxeran ao día, senón serían borrados da lista. A maioría deles non quixeron ser socios, porque incluso había xente jubilada polo medio, e non querían ser socios, e por eso se deron ese número de baixa. E con respecto á xente que marcha para Noia, vexo lógico, porque se no libre marisqueo non hai nada, a xente no inverno tamén ten que comer. As autorizacións hasta ahora están funcionando, porque pasamos de 70 euros a máis de 100 euros por día e home, que se está ganando a día de hoxe. Iglesias tamén se referiu aos máis de 200.000 euros investidos en rexeneracións nestes preto de 4 anos á fronte da confraría, contestándolle así tamén ao outro candidato, que o acusaba de non preocuparse polo mantemento das zonas productivas. Levamos invertido en 3 anos e medio 200.000 euros en regeneracións. Dragamos 19.000 metros cúbicos de area no río, botamos 26 barcos de grava nas autorizacións en zonas concretas onde producen, labramos o río, labramos a torre, labramos varias zonas, tiramos a cuncha, que son, máis ou menos, cada ano están vindo sobre 60-70 camións de cuncha, estamos las botando todos os anos, quer decir que inversión sí que se fai no tema de bancos marisqueiros que temos aquí, non sei onde saque el de que non facemos nada. O aspirante á reelección Opósito Rianxeiro tamén negou que non se atendera nestes anos ao xeito e o voo de vara, así aludiu a importantes melloras para estes dous sectores, como a contratación dunha comercial ou o abastecemento de caixas, así como os distintos acordos en canto a prezos acadados con varias conserveiras. Comezaron no 2011, dende aquela o proxecto foi medrando ano tras ano. A extracción de algas converteuse para moitos mariñeiros de Illa de Arousa nunha fonte de ingresos fundamental. A día doxe son 12 os barcos da navalle de Longueirón que tamén se dedican a recollelas coñecidas como ervas do mar. O volume de produción dende os inicios do proxecto foi medrando de xeito exponencial, ata roldar agora as 260 toneladas. O primeiro ano sacáronse sobre 15.000 e pico kilos das diferentes algas que empezaron a traballar, e ahora mesmo estamos sobre 160 toneladas. Os mariñeiros da illa recollen ata 6 variedades distintas de alga, entre elas as populares leituga de mar e guacame. O seu destino final é o sector da restauración. O proceso de venda é directo, do pósito ás empresas. Vemos que cada ano temos máis pedido de diferentes especies que temos. Vemos que vai indo pouquiño a pouquiño subindo. Aparte desto, que consigues con o extraer esta alga, que a sacas de que vaya ás playas ou ás zonas de marisqueo a pé e flote, e máis consigues diversificar o que o traballo da cofradía. Un traballo que se diversifica abrindo paso tamén a novos mercados. Os Países Baixos, Francia ou Alemanha son algúns dos principais compradores deste produto arausá, aínda que as fronteiras, polo que nos explican dende Opósito, seguen a expandirse. Todo vai para a restauración, basicamente para países da Comunidade Europea. Estáse mirando incluso de entrar no mercado asiático. O desembarco en Asia polo de agora semella máis doado que no mercado local. A pesar de convivir con elas a cotío, tanto na illa como no resto da nosa contorna, aínda non hai un costume de introducir as algas nos nosos pratos. Sei que no fondo simplemente é cuestión de probar. Eu penso que ha de acabar introducíndose na restauración como en Europa. Isto é todo probar e utilizalo. Facerá falta un tempo de adaptación á xente para que utilice máis. Máis de 20 persoas traballan xa na recolección das algas na Illa de Arousa. Para apañalas hai que mollarse, porque son extraídas por mergulladores, cortadas con moito cuidado cun fouciño. A clave seica é deixar a raíz na pedra para que o impacto nos fondos sexa menor e para que a planta volva a rebrotar para a vindeira xeira. Esta imaxe do fotógrafo Pedro García co título Marexada en Testal, que recolle o duro traballo das mariscadoras da ría de Muros Noia, foi unha das 17 fotografías seleccionadas en toda España, que resultaron gañadoras do concurso Bioevolución, celebrado con motivo do 80 aniversario da ONCE. A instantánea será precisamente a imaxe que a entidade porá a venda este próximo mércores, da que se distribuirán uns 5,5 millones de cupóns. É unha magnífica representación con esa forza que transmite o mar, o océano Atlántico, non? Esa
esa mariscadora con outras mulleres ao fondo, según me describiron, tamén aparecen na fotografía, pois esa unión, non? De ver como recursos naturais somos capaces de extraílos dunha maneira sostible, sin agresións ao que é o entorno natural, pois Pedro foi capaz de captar perfectamente toda esa simbiose que hai aí, non? Así que Pedro, noraboa, o próximo mércores estará en todo o territorio estatal estes 5,5 millóns de cupós, levando tamén unha mensaxe sobre a actividade económica pesqueira de Galicia, e ainda que moita xente terán que mirar a ver que é eso de onde está ubicada no mapa, non? Pero seguro que Noia tamén é unha forma tamén de poñer en valor a Noia no panorama nacional. Estas imágenes son lo importante para crear un espacio que nos ayude a construir nuestra propia mirada, para proyectarla, para desbanalizarla, para comprender y aprender a mirar, porque una vez que vimos no se nos va a olvidar. Y también quiero decir que mi trabajo no es mi trabajo, es el trabajo de ellas y el mío, es nuestro trabajo. No acto tamén estiveron presentes diversas autoridades, entre elas o alcalde Santiago Freire, o patrón maior en función Santiago Cruz, ou a propia conselleira do Mar, Rosa Quintana, quen destacou que coa fotografía do cupón seleccionada, a ONCE sitúa as mariscadoras como un dos símbolos máis senlleiros de Galicia. É un día de emocións para todos, para Pedro, porque a ONCE recoñece a través deste premio a súa labor artística e tamén o seu sentido ollo á hora de retratar un dos bens máis preciados de Galicia. Para nós, porque a ONCE sitúa con esta imaxe as mariscadoras de Galicia como que son un dos símbolos máis senlleiros da nosa terra e do noso mar. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.